A Xunta de Galicia está a executar este ano un total de 60 actuacións en centros educativos da provincia, cun investimento global de máis de 5 millóns de euros, segundo avanzaba o conselleiro de Educación, Román Rodríguez, que hoxe visitou o IES Blanco Amor, onde están a pique de rematar os traballos que comezaron o verán pasado. O Branco Amor é un dos grandes institutos, dos bons institutos de Ourense, ten máis de 600 alumnos, e o que se fai con esta intervención, unha intervención que está nun millón de euros e que vai a rematar prácticamente de xeito inmediato para que o día 8 poidan vir os alumnos e os profesores a desenvolver o seu traballo aquí con total normalidade. Pois basicamente se resume nunha ampliación de espacio, aproximadamente 650 metros cuadrados, ampliacións parciales da biblioteca, da cafetería e 4 novas aulas, xunto con outras obras de acondicionamento do que é o espacio físico do centro. As obras permitirán gañar espazo tanto para as actividades puramente docentes como para as complementarias.